sábado fora a Raxada a buscar máis obras e fixeramos as paces. Ainda nos quedan moitos vasos que mover. Lorena, que vas para 4? Veño cancelar a liña de teléfono da miña muller. E logo que pasou, está descontenta? Parece. Amador Coro. Este es el pirómano. Sí, es este. Hola, Mai. Amador, tes lumeo! Pois eu estou ben contenta de que estés na casa. 1 millón de euros na man. Vouche dicir nada máis 3 cousas. Payaso. É vostede aquí na empresa que me enseña. Que é o vicepresidente ou o subdirector ou Cuñado. Non só vivo no Faro. Tamén vivo para el. Este é o último barco, non hai barcos en inverno. Se non oísamos a policía, imos ter un problema.